Representantes do Goberno Municipal de Ribeira desprazáronse esta mañá ata o lugar de Campelos, na parroquia de Olveira, ante o inminente inicio das obras para dotar de saneamento a aldea. Trátase dun investimento de máis de 200.000 euros que permitirá a todas as vivendas da zona contar cun servizo tan básico do que aínda carecían. Dende o Concello de Ribeira vamos a acometer unha obra moi importante para todos os veciños e veciñas deste lugar, porque vamos a acometer unha obra de saneamento integral que vai a dotar a este lugar dun saneamento que hasta agora non viñan tendo este servizo esencial e básico. Son 216.000 euros que investimos neste lugar de Campelos en Olveira para que os veciños e veciñas teñan un servizo esencial que até agora non podían disfrutar, non? Sabemos que o saneamento é unha das cuestións vitais que precisan os veciños e veciñas a hora de ter unha calidade de vida nos seus fogares. Como dixemos dende un inicio do mandato, para nós, para este goberno municipal, é fundamental levar aqueles servizos esenciais aos lugares onde non existen a día de hoxe, non? A actuación complementarase coa pavimentación da estrada principal deste núcleo de poboación para mellorar a seguridade viaria. Que ese saneamento vais a proceder tamén a renovar a capa de pavimentación que hai a día de hoxe, polo tanto, unha reforma integral tamén na capa de rodadura que permitirá que os vehículos que por aquí teñen que transitar tamén o fagan nunhas boas condicións de seguridade e de mantemento. O prazo de execución é de 5 meses, polo que a obra estará rematada a principios do ano que ven.